Peregrinar. Tomar a decisión de deixar, durante un tempo, a túa vida cotiá. As túas ocupacións, problemas, e decidir ir hacia un lugar santo. Só tes que ter unha motivación. Facer unha pequena maleta e marchar. Pero cal será o motivo polo que tantas persoas de diferentes idades, situacións, nacionalidades van a Santiago de Compostela? Non somos os únicos que nos facemos esta pregunta, xa que é moi frecuente escoitar entre peregrinos. ¿Y tú por qué peregrinas a Santiago? La respuesta es porque por la pandemia, de verdad, porque necesita algo más de trabajo, ¿no? en tu casa y en el oficio, entonces fue esto. Nuestra motivación ha sido el venir a aportar nuestro granito de arena a los caminantes que caminan, porque todos nosotros hemos encontrado una esperanza que nos ha cambiado la vida. Todo este tempo pechados, en contacto ca xente que máis queres, pois faite reflexionar e apeteceche pois facer o que tiñas pendente e disfrutar da compañía das persoas que queres e dos teus amigos, claro. It's kind of getting like meditating. So when I'm at home I have a really exhausting work, lots of telephone and calls, and when I'm on the way it's like... My motivation is spiritual. And for my health. I'm a diabetic, so walking is very good for my heart, good for my blood, so for health and for spiritual. No religioso, porque no somos religiosos, pero hay algo que te llama y que te apetece y no sabría explicarlo. Yo a veces digo que para mí es como el sitio donde vas a hacer tu meditación. Comezamos a ruta xacobea con maior percorrido de Galicia e con máis variedade de ramais, tamén chamado Camiño Mozárabe. Dúas variantes ben definidas percorren a provincia de Ourense, unha por Laza e outra por Verín. Esta ruta de amplo valor natural e patrimonial segue sendo unha gran incógnita para moitos peregrinos, a pesar de que o seu traxecto susténtase en calzadas romanas. Tras deixar Lubián, localidade de Zamora, e ascender polo escarpado pero sinxelo Porto da Canda, a Vía da Prata accede a Galicia a partir dun itinerario excepcional e plácido, no que se mestura val con montaña, bosques con prado e inclúe tramos moi diferenciados. Cando chegamos a Portela da Canda, no concello da Mezquita, visualizamos a entrada da Vía da Prata na provincia de Ourense. A tradición móstranos que este concello foi e segue a ser un lugar de paso, non só para os peregrinos, senón tamén para as persoas doutras rexións veciñas, incluído Portugal. Despois de alcanzar a localidade da Canda, desprazámonos a Vilabella, onde descubrimos dúas igrexas barrocas de grande interese artístico. A igrexa parroquial do século XVIII, de estilo barroco e adicada a Santa María da Cabeza, e a Capela do Cristo, do século XVI, e de grande beleza arquitectónica. Seguimos a nosa ruta e baixamos a paso lixeiro por unha ponte situada sobre o regato da Veiga do Pontón para chegar ao Pereiro. Cruzamos esta aldea pola rúa principal e adentrámonos por unha bonita senda. Unha pista lévanos ata o Canizo, parroquia do concello da Gudiña.
Agudiña, concello coñecido por ser un lugar de tránsito e proporcionar aloxamento a peregrinos e ilustres viaxeiros dende o século XVIII, como a raíña Doña Juana la Loca e o seu marido Felipe el Hermoso. Agudiña é final e comezo de etapa da ruta xacobea que transcorre por esta Vía da Prata. O concello está situado a máis de 800 metros de altitude, polo que os peregrinos teremos que enfrontarnos a temperaturas extremas. Dende a Praza Maior de Agudiña parten dous ramais ben diferenciados que aínda manteñen vivo o debate sobre cal deles é o histórico. Os peregrinos podemos escoller entre dúas posibles rutas, hacia Laza ou Verín, a Verea Sur, que atravesa Laza e Vilar de Barrio, ou o itinerario de Monterrey, que atravesa Verín, Xinzo de Limia e Allariz. Estas dúas variantes finalmente xuntaránse na cidade de Ourense. Nos escolleremos a primeira opción, por Laza. Dende Agudiña ata Laza, a viaxe é longa, solitaria e montañosa, pero é a ruta máis interesante e paisaxísticamente bonita do tramo galego da Vía da Prata. No concello de Vilariño de Conso atopámonos co encoro máis grande da provincia de Ourense, o de As Portas. Neste concello tamén se atopa a randeira máis alta de Galicia, situada a 1000 metros de altura. Dende aquí temos unhas impresionantes vistas do encoro das Portas aos montes de Camba e ao Parque Natural do Invernadoiro. Deixando atrás o encoro, dirixímonos a unha das parroquias máis pintorescas, Campobecerros, cuxa historia está moi ligada ao camiño. Alí atopámonos a igrexa de Santiago de Campobecerros. Na portada hai unha imaxe de pedra de Santiago Peregrino, patrón da cidade. Cando chegamos a Laza, é inevitable destacar o Entroido, que forma parte do triángulo máxico do Entroido galego, onde teñen a súa orixe os famosos peliqueiros. Ademais, podemos visitar a igrexa de San Xoán Bautista, do século XVIII. Dende Laza ata Xunqueira de Ambía, atravesamos fermosas paisaxes e pendentes importantes. En Vilar de Barrio atópase a casona do Marqués de Bóveda de Limia, cabaleiro de Santiago. En Xunqueira de Ambía, importante centro espiritual na época medieval, o elemento patrimonial máis importante da vila é a colexiata de Santa María a Real. Inicialmente, foi un mosteiro fundado no ano 955 e converteuse en colexiata no século XII. Está declarado Monumento Histórico Artístico. Por Xunqueira de Ambía tamén pasou unha vía romana, da que hai un fito no límite municipal, a Pedra Alta, situado no medio da depresión da Limia. E dende aquí ata Ourense, que nos agarda con todos os seus atractivos, a etapa é curta e con poucas pendentes, sen grandes dificultades para os que continuamos o camiño.